Cerqueiros galegos afirma que o mellor que lle puido pasar ao mar foi eliminar a pesca con dinamita. Tamén pon o foco no recorte das bodegas dos barcos para poder traer máis peixe á terra. A pesca galega nacional está a pasar momentos complicados pola falta de cota de xurelo na zona 8C. Ademais, parte do cerco galego posicionouse en contra de capturar esta especie usando as luces dos botes. Dende a Asociación Cerqueiros Galegos sinalan que esta práctica debe desaparecer do mar, o mesmo que pasou con outra moi estendida hai non moito tempo. O mellor que se lle fixo ao mar foi sacar a dinamita. E agora o que hai que tratar de sacar é o alumbrado do mar. Os vascos escoitarnos a nós falar e xa lle prohibiron aos barcos que subían arriba non poderen encender as luces nas pedras que levaran menos de 16 metros de profundidade. O sea que algo lle estamos enseñando a todo o mundo. Que no limpio que se usa alá arriba para coller anchoas, tampouco non facería falta, porque os gallegos cada vez, cando agora van a anchoa, xa se traballa sin alucando. O representante de Cerqueiros Galegos sinala que esta problemática da pesca dirixida con luz non é a única presente, senón que hai máis problemas que afectan ao sector. Pero fatal. Eu botei anos no Consello Galego de Pesca, eu cando fixen o barco, tiña 31 tonelada, e con 31 tonelada se fixe un barco de 53 GTs, o sea que se aumentou a capacidade, se aumentou, e así tamén fixaron os arrastreros, fixaron moita xente, aproveitou os cartos de Europa e se empezaron a facer as cousas bastante mal, porque había que para facer un barco así, un barco como o meu, eu tiña que comprar outro barco máis e poñelo aí, e reducía esa flota, non aumentaba a capacidade, te das cuenta. E agora están facendo o mismo. Que afirma que se están a regalar GTs para cortar as bodegas dos barcos á metade para traer máis cantidade de peixe. Se un barco ten capacidade para traer 2.000 caixas, ora pono para 4.000. Pero para que se fai un barco superior? Eles din que é por seguridade do barco. Mentira. É por coller máis. Por coller máis. Somos uns depredadores natos. Natos. Nós os gallegos somos criminales. Somos criminales. Por donde vamos non cría nin erva. Isto ahora hai que mentalizar a xuventud que isto non pode ser. Por iso fai un chamamento á reflexión para coidar o caladoiro e garantir o futuro da pesca.